Foi en 1926 cando se instalou o primeiro semáforo en España. Vai para un século que forman parte da paisaxe urbana co obxectivo de axilizar o tráfico e mellorar a seguridade viaria, pero o día da grande apagada deixaron de funcionar e non houbo sinistros. Eu collín o coche e bueno, despaciño, con cuidado, cos peatóns, que había moita xente cruzando, que iban cos móviles, pero penso que a xente comportouse moi ben. Cando estás co semáforo, pois vais un pouco máis pendente dese, cando deixan de funcionar, pois entendo que vas cos catro sentidos postos na estrada. É tamén a túa propia responsabilidade, entonces. A responsabilidade recaeu sobre conductores e peóns e fixo que extremáramos as precaucións. Estamos continuamente recibindo información a través dos sentidos e esa información procesámola. E aí reconocemos unhos patróns que xa temos almacenados na memoria. Entonces a veces isto xa o facemos automáticamente. Cando chegamos a un semáforo, solo temos que procesar color verde ou color roxo, bueno, o ámbar, casi nada máis que eso. Pero outro día a excepcionalidade fixo que estes patróns non se reconoceran, non foran tan automáticos e púxonos nunha situación de alarma e de hipervigilancia. Entonces, cada vez que nos enfrentábamos a unha situación na que non había este tipo de patróns, a percepción de risco aumentou considerablemente. Entonces, eu creo que eso fixo que os conductores circularan con moitísima máis lentitude, con máis atención. Que acontecería entón se os semáforos desapareceran das cidades? Pois tería que vir o guardia a dirigir o tráfico, como antes. Va a ser un poco caótico, ¿no? Porque no todo el mundo respeta las señales y las distancias de seguridad y todo eso y puede ser un poco caos. No, déjalos, déjalos. Están bien. Sí, porque si vienen muchos, no tenemos tiempo de pasar los peatones. Menudo lío. O certo é que xa hai cidades en distintos puntos de Europa que os eliminaron. En el año 1983, el primer país europeo que lo estableció fue Países Bajos. En Holanda hay muchas localidades que ahora mismo están funcionando. La regulación del tráfico se hace sin semáforos. Se complementó en este caso con reductores de velocidad y sobre todo la velocidad se redujo en este caso de manera genérica a la velocidad de 30 km por hora. En España, a primeira cidade en suprimir os semáforos foi Amorebieta, en Vizcaya, hai máis de 2 décadas, e lonxe do caos, conseguiron reducir a sinistralidade. Los datos están ahí, hablan de un 80% de que se bajó, en este caso se redujo la siniestralidad vial. Y luego, bueno, pues ahora mismo desde hace 18 años también otra localidad que me viene a la mente es Pinto, una localidad bastante grande de la Comunidad de Madrid, que también han apostado en este caso por la pacificación, en este caso la armonización, la reducción de lo que sería el ahorro energético, ¿no? La molestia también muchas veces de los ciclos semafóricos. Bueno, pues ahora mismo también están funcionando sin semáforo. Unha desaparición que require de outras medidas para regular o tráfico, como reductores de velocidade, pasos de peóns elevados ou rotondas. En vez de semáforo fas unha rotonda, entendo que é moito máis viable para todo, bueno, para que a circulación sea máis, que fluya máis, se haxa menos atascos. Está ben, pero claro, a ver se a xente, os condutores son conscientes dos pasos de peatóns e de que non, bueno, de tomar precaucións á hora de pasar por un deles. Xeralmente cando hai un semáforo que está en verde nin te fixas os dous lados se ven alguén que non que pode haberse despistado ou algo, non te fixas. E a non haber semáforo, pois mil ollos en todo. Que teríamos que volver a aprender eses patróns, nós chamamos esquemas cognitivos, que é como un ordenador, como unha base de datos que temos na nosa memoria. Hay que cambiar también un poco el chip por parte del conductor y por parte también del peatón. Pero bueno, se vio bien el día del apagón. Un ensaio de como poderían mudar as cidades se o xeito de conducir se desaparecen os semáforos.